Pois eu realmente a bailar comecei desde pequeniña, con ballet clásico. En principio como hobby, fixen a carreira de ballet clásico e de aí pois fun tocando outras disciplinas hasta que cheguei á disciplina aérea e ao pole dance. E o meu traballo é unha terapia. Ver os avances dos alumnos, ver como os alumnos se toman a disciplina tamén, igual que min, como a nivel personal, pois para min é un halago grande. Pois vai facer 8 anos que abrimos esta escola. Eu traballaba na empresa esta de espectáculos, tiñamos un show que se chamaba Gothic Circus, e ese show habíamos tido moito éxito con ese espectáculo, era un espectáculo medio de animación e de aéreos tamén, entonces foi en plan, bueno, parece que nos vai dar sorte ese nome. Eu estaba formada tamén noutras disciplinas como é aeroyoga, aeropilates, aerofitness, nas danzas aéreas, e, bueno, quixen estabilizar un pouquiño, deixar de lado máis o de viaxar e facer espectáculos para centrarme xa na escola, e tamén tiña nenos pequenos naquel momento, quería xa estabilizarme un pouquiño en Pontevedra. É unha cidade cómoda, que podes ir andando a calquer lado. Estuvimos o mes de xaneiro pensando, bueno, poderei seguir, non poderei seguir, así hasta o último momento que nos dixeron de cerrar, entón era como que xa non podías pensar a largo plazo. Din clases online de preparación física e yoga na casa, pero eu teño aparatos aéreos, a xente na casa non se pode colgar, non pode colgarse da lámpara. Entón, tuven que adaptar exercicios para fortalecer o noso corpo para logo, cando volveran aos 3 meses, que non estuveran oxidados. Hubo alumnos fieles que estiveron comigo e acompañándome durante os 3 meses, e logo volvimos a abrir en xuño, cando nos deixaron, e solicitei un equipo de informático pois para mellorar un pouco toda a administración da empresa. A ver, ao principio costou, porque o tema de acostumbrarse a estar desinfectándose constantemente, porque é unha actividade que tens que estar corrixindo a xente, tocando a xente, a veces tens que axudar a xente para que chegue a figura ou para que poida invertir, tens que estar todo o rato desinfectando para poder tocar a outra persoa. A xente tiña moitas ganas de facer cousas. Non só é un sitio onde podes traballar e evolucionar a nivel físico, senón sociabilizas ca xente, tes as túas amistades, coñeces xente diferente, diferentes ámbitos, traballos, de todo. O peor xa o pasamos, ou eso espero. O peor xa o pasamos e estamos como remontando todos, e con ilusión, de recuperar un pouco a vida, entre comillas.